estamos aquí, empezando con un fondo musical dai do boss de Bruce Springsteen, depois explicamos por qué. Hoxe estamos nun novo programa de Celtas en Filtro. Como sempre, como outros programas, traemos xente importante. Neste caso tamén contaremos por qué. Estamos tamén, como sempre, emitindo desde Alecrín de Betanzos, aquí na croa do Castro de Unta, en Betanzos, nesta vila que é a Mesopotamia galega, como xa teño dito noutras veces, que estamos rodeados de dous ríos, como se fora o Tigris e o Éufrates, pero neste caso o Mendo e o Mandeo, nun lugar privilexiado en donde hoxe toca falar de diferentes temas. O convidado, que teño o placer de ter conmigo, por varias razóns, unha porque somos parentes, porque somos primos, por irmáns, por se acá non nos sabía, outra porque me parece que é unha persona que é referencial en varios aspectos. Un deles é todo o movimento e o colectivo LGTBI, outro, pois, porque é unha persoa, un veterano xa da TVG, sabemos que a TVG últimamente, despois falaremos deso, pois está nun momento moi controvertido desde o punto de vista do que é as liberdades, non? A liberdade de prensa, a liberdade de opinión e como se xestiona esa televisión pública, e despois, polo que decía antes, de esta entrada, non? Con Bruce Springsteen de fondo, porque eu creo que, se non é dos máis, que dicen que non, pero desde logo aquí en Galicia, eu creo que é, polo menos, dos destacados seguidores de Bruce Springsteen. Boa tarde, xa para empezar. Boa tarde, para empezar, sí, porque moitas gracias por invitarme a falar contigo aquí. Bueno, sí, pode ser que en Galiza sea dos que máis fora a Springsteen, a escoitar a Springsteen, pero hai moita xente que vai a moitos concertos, bueno, al final temos unha comunidade, non? Pues bueno, agora en San Sebastián vamos a encontrarnos xente de Escocia, de Gales, de Alicante, de Tarragona... Pero vi que tamén montaxedes alguna movida aquí de fans de Bruce Springsteen, non? Sí, montamos unha vez en As Pontes un concerto onde todos cantamos unha canción e logo actúan dous grupos onde facían versións de Bruce, non? Toda esa xente era tamén fans de Bruce Springsteen, non? Sí. É que unha... Bruce non chega a ser un deus, pero... Ten moitas cousas. Aparte de Bruce, leí, ahora que estou medio xubilado, leí un artigo que tiña aí do País de fai 5 anos ou 6, que fala de queer as cancións, o sea, el Bruce queer, ¿no? Que a mí o título me chocaba, ¿no? Bruce con mundo gay non ten nada que ver. Pero cando leí no artigo sí que é certo, porque Bruce canta a xentes que está nos márgenes. Sempre canta a xente que está sin traballo, que traballa en unha fábrica todo o puto día, que fai cousas, que tal, ou canta historias de amor, ou historias de xente que vive na rúa, bueno, pois canta entonces nos anos 80 a xente americana non tiña ninguén que lle cantara, entonces se sentiu identificado coas historias de Bruce. É que Bruce, eu, sin ser un fan de Bruce, non sempre podería catalogar así, en la que me gusta a música, me gusta escoitar moito tipo de música de rock and roll, e a Bruce, por suposto, pero é como eu, desde a outra marxe logo, que non é a vosa, percibo a este artista como unha persona que xenera simpatías aínda sin ser un fan, que non xenera ningún tipo de rexeitamento e que é un tipo querido, non sei por que transmite ese rollo de como se fora un veciño teu da proximidade, transmite proximidade. É que unha das cousas que ten, que eu creo que eso é algo especial, ¿no? Que ten certa xente, tían que estés en un estadio de 60.000 persoas, parece que canta só para ti, e que se está dirixindo a ti, ¿no? E logo as cancións, as letras das cancións, por exemplo, ahora neste pequeno tour que está facendo por Europa, é moi político, ¿no? O sea, todas as cancións que cantan é moi política, fala contra Trump, fala de que nos unamos a xente de abaixo para seguir loitando pola democracia, que temos que parar aos ricos, que temos que parar... Por certo, rico, ¿no? Bueno, pero
Pero se preocupa por... Decía nunha entrevista, non sei se fora Buenafuente ou alguén así, que lle facía a Julio Otero, e ela decía que votaba contra os seus intereses. Sí. Decía, eu teño pasta, non? E, por tanto, en teoría, pola pasta que ten, teria que votar a dereita, pero, sin embargo, tal, dice, pero decía, unha cousa moi curiosa, pero os pobres tamén votan contra os seus intereses. Sí. E chamou má atención esa entrevista e mola moito Julio Otero, aí nese... Entón, eu creo que Bruce ten esa parte desa trayectoria e logo esa comunión co público, o sea, non é nada estrella, nada divo, ni nada tal, el sai caminando do hotel, vai en furgoneta, vai sentado na silla do copiloto, o sea, fai unha vida, pois ano pasado fui co club de fans a New Jersey, vamos a designar todos os días a ver se aparecía Bruce a desayunar ali, que fai vida, ten impacto con a xente bueno, en New Jersey, a aldea de Frijo, a aldea onde naceiro, onde vive, ten un pacto para que se pode ver un pacto escrito de que non o moleste, o sea, que poda camiñar, fala cos veciñas, pero que non estén en plan, Bruce, unha foto, de hace cando se deixa facer fotos, e tal, pero bueno, que fai cando morreu a nai, na única pizzería que hai nese pobo, fixo o rollo de xantar que fan despois os americanos dos enterros e tal, bueno, pois fai unha vida moi normal, o sea, moi natural dentro do pobo. E cando che xurdiu a ti esa afición? Bueno, a afición pola música, xa sei que ti vas a multitud de concertos, non únicamente os de Bruce Springsteen. Ainda onte creo que falamos e estabas en un concerto. Sí. Entón, pero aparte da afición xeral pola música, esa paixón logo por Bruce, como che xurdiu eso? Cando ti lembras, como te fuche enganchando a Bruce? Eu creo que non sei, bueno, eu recordo un compañeiro de instituto do que estaba enamorado, pero non podía decir que estaba enamorado por aquela, me presentó a Bruce, logo un programa de televisión, vi un concerto de No Nukes contra as nucleares que había en Nova York, donde, bueno, era bestial, claro, que cando tiña Bruce, tiña 30 anos, era bestia. E logo me fora, no ano 85, que fora unha aventura, porque con 22 anos, iso a Montpellier, en aqueles anos que non é tan fácil viaxar como hoxe, ir a tal, e quedar flipado, E logo vas a outro concerto. É certo que nunca pensei que iba a ir a tantos concertos de blues, porque daquela non viñan tantos artistas americanos por aquí, non había xiras, e logo había aquilo de que, bueno, os artistas aos 40 anos desaparecían, deixaban de cantar e tal. Bueno, dices, bueno, pues vou a verlo, os víamos cando viña a España, punto. Pero logo vas conhecendo a gente nos concertos, vas falando, vas facendo comunidade, e de repente te ves, pues imos a Irlanda, que hai vos desde Santiago, pues vamos a Irlanda, pues vamos a tal, entón vas pouco a pouco, e a verdade que... E de paso faz turismo? Non facemos tanto turismo, porque o que facemos, o sea, nos marchamos o próximo martes para Donosti, que vamos a chegar ás 8 da mañá do mércoles, pois saímos ás 8 da tarde, nos apuntamos no roll call, na lista, te pone un número na man, e logo tes que ir ás 10 da mañá, ás 3 da tarde, ás 7 da tarde, a pasar lista. E logo, o día do concerto, ás 12 do mediodía, non, ás 2 da tarde, xa faz a cola tal, xa entras todo o mundo andando, non podes correr. Non che deixa moita liberdade para andar por aí de... Antes non, agora un pouco máis, porque como fai concertos cada 3 días, bueno, pois tes 2 días aí medio tal. Pero era certo que non, que Damián me decía, porque tamén só ven o meu marido, non? Sí. Só ven a un por xira. E decía, é que non facemos turismo, estamos alrededor do estadio tomando cargas. Pero é así. Bueno. E logo sí que me gusta a música, quero contar unha anécdota que me pasou en Facebook.
que nos pasou a Damián e a mí, bueno, tamén lle gusta máis o heavy metal, por exemplo, lle encanta ir ao Carreso, non? Da que está no Olimos. Fai un mes fuimos ao concerto de Barrelillo en Coruña, e nos encontramos un conocido que de repente di, ¡guau, qué guai veros neste concerto, como mola que estéis! E nos, ¿qué dices? No, porque nos hacía escuchando esta música, y ¿qué pasa? Somos maricas, pero nos gusta el rock y tal, y ya, bueno, no entendáis mal, pero tal, y no, nos gusta Lady Gaga también, pero nos gusta Religion, o sea, no, O sea, vas a ir a Lady Gaga a Barcelona? non conseguimos ticket, xa vimos fai 4 anos, non, a veces é difícil, non? Porque, por certo, nos concertos de blues, temos un grupo de WhatsApp que nos poñemos 10 persoas para conseguir entradas. Sí, o sea, que estás tablet, organizados, sí, tablet, ordenador, además con IPs diferentes para poder entrar. Que agora pega un concerto é unha loita terrible. Sí. Bueno, nós comprobámoslo, por eso che mencionaba co de Lady Gaga, porque mercamos unhas entradas para ir, que o non, pero van aí Pastora e a Cativa, pero foi estresante, así conseguir entrar. Bueno, de milagro se conseguiu. Pero bueno, pues ides a disfrutar do concerto, porque Lady Gaga, aparte de ser espectacular, é moi cercana tamén, non? Eu creo que Bruce tamén meteu no mundo da música, dos concertos e tal, de que a xente fora máis cercana co público, non? E máis, que foran máis longos os concertos, non? Porque eu recordo ir a ver a Rolling e tocar 90 minutos. O sea, era claro. Paul McCartney está enfadado. Bueno, enfadado non, pero Bruce, por favor, vais a das 3 horas que nos obrigas a nos hacer 2 horas e media. Estábamos maiores. Bueno, e agora, ainda, a mí me comentaban que ten feito concertos de 4 horas. E que, bueno, baixou algo, non? Sí, baixou, o sea, ahora está nas 2 horas 40. Claro. Que está ben. A máis o fai un tiro. É máis bailado, ten, claro. Sí. Claro, que non somos eternos, pero bueno, ainda que anda cerca de ser Deus, como decías ti, pero... Non, a máis ten contado que tiña un problema de que cando pasaba de 3 horas e media e entraba na lina e empezaba a cantar e que non podía parar. Que non podía parar, que tiña que coller a banda e decir, Bruce, para. Bueno, mira, pois cambiando un pouco de aire, de temática, ti eres traballador da Tibegares e hai moitísimos anos. Cámara, ademais. Sí, repartido gráfico, 39 anos. Estiveche incluso, ademais, en conflictos bélicos, en todo aquilo dos Balcáns, teño entendido, e algún outro, non? Estuve nos Balcáns, estuve en Timor-Este, estuve en Bagdad, cando... Sí, e logo estuve en outros conflictos máis políticos, pero con moita bronca en Venezuela, cando quixeran facer un golpe de Estado contra... Non o golpe de Estado que dio Chávez, sino que quixeron dar contra él. Logo estuve no Caterina en Nova Orleans. O sea, que toda unha experiencia, todo eso. A verdade é que sí, que é unha experiencia, pero ten... hai unhas reglas e sempre encontras o mesmo, sexa onde estés, non? O sea, é unha experiencia porque te encontras diante de xente que ha perdido todo, que a vida, que cree que probablemente poda perder a vida. Entonces é unha xente que necesita, pois, que lle fales, que aparte de informar, ¿no? que lle regalas un caramelo o calquer cosa, está super agradecida, ¿no? Porque necesita que alguén nos acompañe, ¿no? Porque se encontra moi só, se encontra... Pero independentemente de eso, eu teño, bueno, é unha teoría miña, ¿no? Pero eu creo que tal, que nestes conflitos pasa o que pasa na vida, ¿no? A xente máis rica escapa primeiro, escapa lonxe e tal, e non ten problema. O que podemos chamar a chamada clase media, pois é a que consigue chegar aos autobuses que pon a administración ou tal, ou encontrar algún vía de escape ou tal, e ao final
clases máis baixas son as que sufren de verdade os conflitos, todos os conflitos, sexan naturais, sexan bélicos, sexan de calquer tipo, ¿no? Entonces eso te fai pensar, ¿no? De que mal está construído o mundo, ¿no? Sí, ao fío desto estamos vendo agora unha presencia en vivo e en directo pois dun xenocidio en Palestina. E curiosamente o que máis toca a vena sensible é ver o dano que están causando a xente inocente, a civis, nenos, xente maior, xente desprotegida absolutamente. Totalmente. Absolutamente. Tengo un amigo en Palestina que nos escribimos casi todas las noches, cuando puede conectarse, ¿no? Y de noche puede, y hace 15 días me escribió, Fito, ya sé que voy a ser muy repetitivo con este mensaje, pero ¿por qué dejáis que nos estén matando lentamente? Claro. Y es tal, ¿no? Y luego tengo otro amigo que, bueno, que la mujer le murió porque no pudo ser tratada contra el cáncer, y encima murió a 200 kilómetros de distancia y no pudo ni asistir ao sepelio ni a nada, ¿no? Entonces ha tiño máis poder, era director da televisión foi director da televisión de Palestina, os fillos os mandou fora a estudiar a Egipto, porque sabía que non había, que fai tempo que non había unha salida en Palestina. Él seguía en Palestina, él si deu escapado, a mellor non, e pasou eso, non? Él ten problemas porque tiña diabetes, non se podía pinchar e perdeu parte da vista por culpa deso, o sea, que aquí era un medicamento básico, casi, que podes encontrar en calquer sitio. É que eu creo que a xente, a xente está indignada polo que nos transmiten os medios de comunicación do que ali está pasando, pero realmente que creo que estamos asistindo a eso, a un xenocidio en vivo e en directo, e é como si se sentira, porque o cidadano da pé tamén supoño que sente certa impotencia vendo todo eso, vendo o que pasa e sen poder facer moito por evitalo. Sí. Está habendo concentracións, está habendo movilizacións, me sorprende que non son demasiado participativas, non hai demasiada movilización, o que isto merece, non? Porque isto é sangrante. E que opinas? Estou de acordo, non? Eu creo que estamos como paralizados, o sea, é que é demasiado grave o que está pasando, o sea, non é ninguna guerra, non é o que pasa en Ucrania, que é moi grave o que pasa en Ucrania. Están aniquilando un pouco, o sea, o están aniquilando un pouco, o sea, da forma, a veces con bombas, pero a veces non deixando coa fame, entrar comida, sin agua, é que sin agua non podes ter unha saúde sin medicinas, sin dar, e non estamos facendo nada, o sea, non estamos facendo nada, o que diste, vamos 20 persoas a unha concentración, vamos a change.org e vamos a firmar, pero logo a implicación dos gobernos, non? Claro. O sea, que é certo que o goberno de España, da Unión Europea, é dos máis implicados, pero ainda así, pues, por exemplo, hai a noticia de que hai unha empresa de Israel. No, hai unha empresa que fai trenes que se está vendendo a Israel para ir os trenes que vayan tipo metro, ¿no? Tipo tranvía, que van de Jerusalén aos campos ocupados, ¿no? As zonas ocupadas. Bueno, pues o goberno español ten de parar eso. O sea, ten de parar, non se pode vender esos trenes. O sea, sei que non hai problema para esa fábrica, que tal, pero non podemos apoiar. É tontería, porque é comparar e moitas veces é incluso é infantil decir isto, non? Porque é certo, é a realidade. Que rápido son os gobernos moitas veces para aplicar boicots a algúns países e que lentos para outros, non? Que lentos. Pero, bueno, supoño que a política ten estas cousas. E ao fío un pouco desto, porque empezamos co tema da televisión e de que ti ficha reporteiro coa TVG, o tema da TVG. Que pasa na TVG? Ti crees que houve unha involución desde que ti comenzaste hasta ahora? Cal é o tema que hai agora que está toda esta polémica dos venres en negro?
que estén dos traballadores, os propios traballadores da TVG, ¿no? Que están pues, un pouco indignados, ¿no? Como se leva eso, ¿no? Que perspectivas llevedes? Porque eu creo que ainda houve outra volta de torca no Parlamento, ¿no? Pa peor. Sí, para acentuar ainda máis o control. A nova lei é peor, porque xa autoriza a facer todo o que facía o PP coa TVG, e tamén a externalización, que para mí o peor que... Además están externalizando, pois estarían externalizando a productoras, a empresas galegas, bueno, o podías decir, o podes vender como vamos a cuidar o tecido productivo galego, tal, pero que está vindo unha empresa de Madrid a facer producións o programa da tarde é unha coproducción entre unha productora galega e unha productora de Madrid, pero maioritariamente que de raya é a de Madrid. Eu escribí fai pouco nas redes sociales cando saiu o nombre da nova directora xeral, que o dito este de alguén verá que alguén verá que non te falar, non? Durante 39 anos se leva cumplindo na TVG, o sea, é que fai 10 anos, non sei, cando nombraron a Pilar Bermúdez xefa de informativos, todos nos botamos as mans a cabeza, pero como non poden poñer esta muller, que non é ni profesional, bueno, hoxe, ojalá que estuviera esta muller non o que ponen agora. Sí, o sea, é que e agora soan como é que son fascistas, o sea, soan como medo, arrinconan a xente que o a botar na calle, se pode, a cambian de posto de traballo, bueno, o de manipularse é sangrante, o sea, eu co caso de Samuel estou moi cabreado, porque ademais a información se fixo según a estrategia que levaba o abogado de Caterina, que por certo, o abogado de Caterina é o irmán de Paula Prado, o número 2 da IPC. Amigo. Entón, foi unha estrategia, ademais, que deron debido a voz, logo conseguimos que nos deran, conseguimos uns folios sin firmar por nadie, todo o que teníamos que dar, como había que dar a información, pero es que, según a lei, o libro de estilo da información até que dar o Consello, até non que aprobar o Consello de Administración, e non foi ao Consello de Administración, o sea, ni para pillarse as mans, o sea, é que fan todo dunha forma tan burda, o sea, tan burda, entonces, bueno, pues, é que mi xefe me chegou a decir, non, é que non se pode dar os nombres dos acusados porque xa sufriron moita pena. Xa sufriron Samuel e os pais. Claro. É que é increíble, non? Esa tendencia a blanquear a xente que comete delitos, que é moi evidente, non? Independentemente xa despois da condena que lle imponen. Pero volvemos ao mesmo. A xente con poder, pois se salva, e a xente que non ten poder, pois non lle importa o sistema. É curioso... Bueno, os que dominan o sistema, que a xente abaixo sí que nos importa. Claro, isto casi, bueno, hai que extraer tamén recados, non? Porque, digamos que a alternativa a nivel de Estado, que critica tanto a televisión pública española, pois eses mismos que vexan o que se está facendo en Galiza coa televisión pública galega, non? E o que lle quedará a televisión española si algún día entra esa dereita aliada coa outra dereita. Despois que non nos tiramos dos pelos vendo o que pasa, non? Pero... Ojalá que Televisión Española creo que é un exemplo nestes momentos. Sí, agora mesmo sí. Está ganando audiencia, é objetiva, te pode gustar máis ou menos e tal, hai programas, bueno, pois Amigo de Broncano non me gusta moito, me parece un pouco machista. Pero lle dan a nova tal. Esa outra alternativa que o Giró. Sí, o Giró, sí. A rapaza esta, como se llama, a que fai os sábados, nunca me acordo, que unha tamén unha humorista, pero moi feminista e tal. Pois a tenes que ver, Terei que verlo porque vemos pouco a tele. No, pero eu vexo casi sempre en Instagram, non? Que te sai pois te mandarei o enlace desta. Eu creo que está traballando moi ben. E os informativos de Televisión Española son moi profesionais.
que nós tamén o sabemos facer, tal, o pasa que non nos deixan. Neste caso, un moi recente foi o tema da denuncia desta muller de Ferrol contra o conselleiro, este que dimitiu outro día, non? E donde teño leído por aí, porque realmente non vexo moito a televisión, de que o tratamento que se deu foi de 55 segundos e pasando de todo, non? Sí. A unha dimisión de un conselleiro, unha persona importante dentro do goberno, mentras que, dependendo de onde veña sendo, cando foi, por exemplo, o caso de Errejón, lle dedicaron moitísimo máis, deron moita máis trascendencia, porque interesaba políticamente, lóxicamente, non? Sí. Entonces, non son moi ecuánimes, que digamos, por non decir que non son nada. No, e logo, se meten declaracións do PSOE cando critican ao PSOE, ou cando se critica o Bloque, ou meten declaracións do Bloque cando critican ao PSOE, ou é alguén do Bloque que tamén critica o Bloque, o sea, é sempre así. Por certo, que tamén teñen unha sentencia que teñen que cumprir, non sei como o farán, ou se o fan, porque un acto, non recordo, no Panteón dos Galegos Ilustres, donde dixeron que o Bloque Nacionalista Galego non había existido. Cando estaba a alcaldesa, estaban representantes do Bloque, un dos conselleiros, creo que de Cultura, saía criticando que o Bloque non había asistido pero se había imagen aí de que íamos todo o mundo a alcaldesa de Santiago, que é nacionalista, e tal, bueno, foron os tribunais que teñen que rectificar. Pero que tan burdo, o sea, manipular así, decir que non ha asistido o Bloque. Pois, bueno, Ana Ponto non foi porque tiña o doutorato, pero estaba o Bloque representado. Bueno, supoño que saben a quen se dirixen tamén, non? Por eso fan. Digo eu, sí, era non estudiado. Pero o teñen estudiado, pero eu creo que teñen un problema cos audiencias agora. Sí. Porque a xente xa... É que a manipulación tan burda, ao final a xente se dá conta. Empeza a decir, ui, tal, deixa de... É o que pasa sempre, non? Que ti cando te ves impune o que lle pasa aos xefes e ás xefas das territorias, que me impune, digo, pues ahora vou a manipular así, vou facer isto, pero impune na manipulación é o trato cos traballadores e as traballadoras, o sea, é de escándalo o que estaban facendo. Esa se pasa, non? Eso ao final a audiencia o nota e... O outro día, bueno, estivo aquí, nunha destas charlas, destas conversas tuvo Marcos Liñe, un director de cine, non? Que levou o Mestre Mateo este ano, o ano pasado con outra película, este ano o mellor realizador, precisamente nunha webserie que fixo para a TVG. El queixábase de que o mundo do cinema galego, a industria logo galega do cinema, que realmente ten moi pouco apoio da televisión pública ao que debería de ter, non? Ao que debería de ter. E que eso se nota, porque houve aquí a oportunidade de crear verdadeiramente industria do cine, e a industria galega, por moito que teñan éxito, é máis por iniciativa de autores, de directores, que non porque exista unha industria potente, non? Por detrás. Non sei se ti coincides en eso ou non. Industria cinematográfica, non da televisión. Sí. Non fai moita produción propia de series tampouco. E as poucas que fixo tiveron relativo éxito, bastante éxito. Sí, vamos a ver, eu creo que a televisión de Galicia nun momento dado foi motor da producción audiovisual, tanto de series como de películas, ¿no? Que tiña que seguir sendo así. Se está facendo amigo cine en Galicia, o sea, amigo cine. O que pasa que non hai un proxecto desde ninguna administración de apoiar ese cine como industria, pues como unha Filcomicio de verdade que rebaixe un pouco os impostos. E logo que faga, porque me contaba xente de Carnota fai pouco, que veu Netflix, fixe unha produción en Carnota, pero non contratou nadie de Carnota, o catering viña de Santiago, iban a dormir a Santiago, e tal, pues bueno, a Filcomission o que podía facer, que bueno, pues te buscamos Carnota, te deixamos Carnota, pero tes que ir aos restaurantes ali, tes que tal, xerar economía no lugar. Eso faz si tes un proxecto industrial cinematográfico para o país, pero se non o tes, o único que faz é dicir, ven esta producción e le doy un pouco de cartos e que fagan o que queiran, non? Hai que darlle cartos
pero ten que cumplir unhas certas normas. Que un tanto por cento dos técnicos que se san galegos, un tanto por cento dos actores que se san galegos. Claro, por exemplo, Isa Risco decía que isto é un plató maravilloso, Galicia, ahora, que además está de moda como plató, pero que para a industria de fora. Sí. Que non se fai pensando aquí no país, nin desde aquí. ¿No? Bueno, logo, unha cousa, a última película de Oliver Lasse, por exemplo, eu non entendo, porque toda a xente que sabe algo de cine sabía que esa película iba a triunfar, antes de empezar a rodarse, que iba a triunfar en Cannes. O sea, ten unha collida media e tal. Eu non entendo como a Xunta non axudou a película. E ao final foi a productora da Almodóvar. O sea, non entendo. Quédate con tal, que se fagan aquí certas cousas, que non sei que, pero... Non, e unha persoa que ademais eu seguro que está aberta, non, a ese tipo de colaboracións, porque ademais agora reside en Galicia, está aí, vivindo aí, está con uns proxectos desde ali, cinematográficos, e tamén de incluirse, de meterse no país, non, a nivel rural e todo isto, que me parece moi bonito, non, o que está facendo, e que é un luxo para o país, é un luxo. Pero, bueno, é así. E indo xa, para ir tocando estes temas dos que ti controlas moito, vamos xa a outro, que é o tema de todo o movimento LGTBI, non? LGTBIQ+, todo, bueno, porque as siglas son tremendas. Temos que ir explicando, dando cursos de... Mira unha cosa, porque ti tamén, aparte deso, estiveche tamén activo, moi activo no tema da política, fuche concelleiro do PSOE no Concello da Coruña, estiveche tamén, bueno, en todo este movimento LGTBI, pero ti como te fuche enganchando, digamos, que o que foi a loita de todo este colectivo, de todo este movimento, porque xa levas unha pila de anos metido en todo isto, eu sei que estiveche sendo parte con Pedro Cerolo, que foi tamén unha referencia a nivel de Estado en todo este movimento. Sei que en Galiza tamén, fundamentalmente na Coruña, pero eu ainda lembro, porque tienen certa amistade con Rafa Cuña, cando estaba de alcalde de Lalín, que ali se montou toda aquela festa do orgullo, e que ti participaras tamén na organización de aquelo. Por lo tanto, fuxe unha persona moi activa en todo este mundo, non? Sei que que decías que houve moitas dificultades en tempos para atrás, todos somos conscientes deso. Entón, explícanos un pouquiño así como colliche ti cando empezache, como colliche a situación logo, non, de todo este movimento e como fuche vendo a evolución hasta estes días. Sí, menuda pregunta. Nada. Despois entramos en cousas concretas, pero así, a nivel xeral, tampouco... A nivel xeral, pois, bueno, eu estuve bastante perdido, eu creo que hasta os 30 anos, así, estuve bastante perdido. É certo que tuve parellas, a miña primeira parella estuve 10 anos con ela, e tal, pero estábamos moi amanizados, eu estaba moi amanizado e tal. O que pasa é que chega un momento en que dices, que me pasa a mí? Por que din que estou enfermo? Porque a mí unha palabra que quedou grabada aí, que cando era rapaz, era de prefiro que sea ladrón a maricón, prefiro que este na cárcel a maricón, prefiro... Entonces eso dices, debe ser malísimo. E ademais, xo soltan antes de saber que ti eres maricón. Sabes que te pasa algo, porque eu creo que desde os 7 anos, 8 anos, sabía que non iba pola norma, non? Pero, verdad, non descubres, non te vas, e sobre todo nos anos 60, nos 70, non, era moi difícil saber o que te pasaba. Que pasa? Que chega un momento de dis, bueno, eu traballo, pago impostos, compro en todos os sitios, tal, e sou un ciudadano de segunda. Entonces, bueno, pues encontro unhas amistades. Bueno, despois desa primeira parella aparece outro rapaz de Ferrol e me dice, se está constituindo, o leva un ano constituindo un colectivo en Coruña, vamos a unha reunión e diga, pues imos, non? Porque eu xa era sindicalista, xa tal, porque en verdade eu sou sindicalista. O sea, levo desde o ano 87 sendo sindicalista, o sea que...
E ainda ahora querían que volvera a ser delegado sindical, pero xa estou de retirada. Entonces empeza aí a encaixarme, non? A traballar. Ao principio os colectivos éramos unos colectivos moi pequenos que non sabíamos ni como era a sociedade civil, os colectivos, os movimientos sociais, o sea, facíamos o que podíamos, pero sobre todo o que facíamos aquela era socializar, xente que non sabía como encontrar, porque iso é moi fácil con internet, pero daquela non había internet, como encontrar a xente gay ou lesbiana ou trans, pois o que facíamos eso, non? Tomar cafés, hacer chocolatadas, hacer picnics, hacer, bueno, pues que ir creando comunidade, non? É o primeiro que fomos... Había locais na Coruña, eu lembro tamén que eran de alguma maneira esos locais de referencia. Sí, había locais, e os locais, todo o mundo conocíamos os locais. O que pasa, a xente nova, a xente que comenzaba, non os conocía. Ainda así, ao principio os locais, te costaba ir aos locais. Pero é certo que hai xente que vai aos locais, fai, o sea, o que pasaba moito antes e que sigue pasando agora que eres gay de noite ou de fin de semana, pero durante toda a semana eres heterosexual, levas unha vida totalmente heterosexual. Pero a xente, aparte de ir a un local a bailar, a ligar, a tomar copas, quería despois, pois, o sábado pola mañán, pois, ir a facer unha caminata con xente onde non se tuviera que ocultar e decir, decir que non es gay, porque tamén é unha cousa que nos pasa. Os gays, as gays, as lesbianas, os homosexuais, as persoas queer en xeral, estamos constantemente saindo da armario, non? É algo que te chega a cansar, porque se agora eu cambio de traballo, ou ahora, pois ante a xente que conocí no ano pasado nos concertos de blues de Gales e de Escocia, e tuve que decir, soy gay, teño un marido, teño que tal, é como, estou canso de sair da armario. Dar explicación. Sí, pero as tes que dar, porque senón dan por suposto que eres heterosexual, que tes unha muller, que tes tal, entonces o tes que contar, porque a xente di, por que saídes do armario? E dice, porque é necesario, porque os heterosexuais saís do armario, o sea, xa estades fora desde que nacer. pero o estades dicindo, unha vez unha compañera me di, non sei, así comentei, este fin de semana eu fomos a unha casa rural, comimos de puta madre, fiximos unha ruta, e me di, joder, estou canso de González de Damián. E dice, espera, María, eu sei cando tu ex recolle aos rapaces ou non recolles para cando te pasa ou non te pasa a pensión, cando se ponen teus fillos enfermos, non podes ir a traballar, pero non te parece extraño. Eu te conto que fui un fin de semana con Damián a unha casa rural non, temos que normalizar e visibilizarnos e falar da nosa vida como o que nos saca a xente lle sigue parecendo extraño. Pero non, supoño que algo tamén evolucionou a mellor, non? Eso, non? Porque se temos en conta, eu lembro cando realmente os gays e trans e todo eso tiñanse que ocultar, que tiñan casi, estaban limitados a certos reductos moi concretos e para eso casi escondidos. Entonces, algo evolucionou, non? O sea, estamos moito mellor, o sea, non ten nada que ver isto ca sociedade dos anos 90. Estamos moi libres. Eu nunca pensei estar casado, ir a casa de miña sogra, ou que miña sogra chegara a conocer a meus pais, o sea, son cousas total, ir os dous de vacacións por aí, o sea, eran impensables. Eu creí que iba a ir como espais toda a vida, eso, algunha noite, quedar con algún capaz e facer esa vida. Para mí é algo, bueno, estou vivindo un sono, o sea, a verdade é que sí, pero logo hai pequenas microdifobia que tens que ir superando constantemente. E logo te das conta de que hai xente
hai mucha xente, o sea, é certo que gracias aos avances legais e sociais que hubo neste país, hai xente que se ha empoderado e que está moi forte e que se expresa con liberdade súa condición sexual. Pero hai moita xente que sigue no armario. Te preguntaba antes, 14.000 habitantes ten Betanzos. Sí. Según as estadísticas, tiña que haber 1.400 persoas LGTBI+. Cantas conocedes en Betanzos? Poucas, é verdade. O sea, 1.400, Sí, un número mínimo, Sí. Por máis que me coñeza, mínimo. Bueno, que se teña manifestado como tal, que os saibas, un mínimo, pero ridículo, diría. Vale. Sí, é certo. Poñemos, xa por votar, poñemos 100 persoas, ¿no? Sí. Que seguramente pois hai 1.300 persoas que non están vivindo a súa vida, que están vivindo unha vida que non lle corresponde, que non é a súa realidade. Claro. Bueno, pois é moito, ¿no? Pois temos que loitar. E por que comecei a loitar? Pois un pouco porque eu non quería ser ciudadano de segunda, que estaba sendo, pero logo continuei loitando porque eu pasei moi mal na miña adolescencia e dos 20 a 30 anos. E non quero que a xente nova pase mal. O sea, Xa, non te entendo perfectamente, pero non crees que, bueno, eu creo que se deu un avance, primeiro coa lei de Zapatero, non? Con o tema do matrimonio gay, e depois eu creo que con esta última lei, non sei que opinas, porque foi moi polémica tamén, a lei esta a lei trans, sí, ou todo isto de Irene Montero, non? Sí. Que opinas desta última? Bueno, da primeira é evidente que todos os poderes fácticos se ponen en contra coa Iglesia á cabeza, non? Contra Zapatero, os propios xuíces, que me lembra moito o que pasou despois de aprobar a lei trans, como se poñeron os xuíces, non? A interpretar a súa maneira, non? Esa lei para volverla en contra, pero o mismo fixeran con Zapatero naquele momento, o mismiño, o sea, que parece como se fora unha estrategia xa que aplican por norma, non? Aquí, polo que se leía e todo isto, claro, foi unha lei que tamén tuvo as súas tensións internas dentro do propio goberno, non? Sí, porque aquí topamos con un tema que é bastante complicado, que é o feminismo trans excluyente, ¿no? Que pensa que as mulleres trans non son mulleres. Sin ir cargada sobre as transfeministas, que vos conto unha anécdota, pero eu creo que sí que o colectivo LGTBI pecamos dunha cousa, nos encerramos demasiado en nós, non fomos capaces de abrirnos á sociedade, de contar que queríamos con esa lei, que queríamos facer. Eu creo que sí, que iso é verdade. Ora, a lei está moi ben, quedou algunha xente queer fora da lei, que hai que meter en algún momento, a xente non binaria, a xente que ten outras realidades. E logo eu me recordo que Ángeles Álvarez, que é unha das feministas así chachi piruli deste estado, non? Que lle dixe, mira Ángeles, si os meus pensamentos, as miñas ideas coinciden con a extrema dereita e con o Opus Dei, me acordo que dixen Opus Dei, eu me retiraría a casa e me quedaría un mes reflexionando, non? Porque algo está a pasar, entonces, bueno, pues creo que... Y luego, bueno, yo creo que uno de los grandes... Porque o colectivo LGTBI, a loita do colectivo LGTBI do feminismo, ao final é o mismo, loitar contra o heteropatriarcado. Eu creo que imos destruir o heteropatriarcado cando diluyamos os roles de xénero, sabe, como están construídos agora. Sé que a moitas feministas lle costa isto, pero eu creo que é a realidade. Si volvemos a decir que o género é o sexo, creo que aí gana o heteropatriarcado. Eu a sensación que me dá, e pasame un pouco como pasa, por exemplo, co tema da inmigración tamén, non? É como se os oprimidos, por decirlo de alguma maneira, as mulleres, ou ese colectivo representativo das mulleres,
vexan o enemigo onde non está. Vexan o enemigo precisamente en xente que tamén está puteada. E que peleen contra eso, visceralmente, que se viron a veces críticas moi duras, non? Contra o colectivo LGTBI. Cando realmente o que tiñan é que non atopar puntos de encontro, xa os hai, é simplemente tirar por eses puntos de encontro e loitar contra quen realmente os oprime. A ambos, a todos. Isto é así. Que dá un pouco de pena, non? Ver esa confusión, non? Además de que as persoas trans representan o 0,03% da poboación. Entón, ese 0,03% non vai nunca a borrar as mulleres, porque é imposible. É imposible, o sea, as mulleres son o 51% da población. Estades aí, entonces que loitar, vamos a apoiarvos a loita porque é importante. Ademais, eu creo que se queremos cambiar o mundo, queremos cambiar o tempo ao patriarcado, pero se queremos cambiar o capitalismo, o imos facer desde o feminismo. Está claro. O sea, Pero depois, incluso o argumento recurrente cando estás nunha discusión destas, non? O argumento recurrente é, por exemplo, moi recurrente. Que hai atletas que cambian de sexo para ganar unha medalla. Claro, eso é un rollo anecdótico absolutamente no que é o conxunto, en toda a masa, non? Que pode ser, se eles son o colectivo trans, o 0,003, dices ti, a xente que se cambia de sexo por ese motivo debe ser o 0,000 infinito. Ninguén se cambia de sexo si conoces a realidade trans. Ninguén se cambia de sexo por ganar unha medalla ou por ter en unhas oposicións máis puntos ou por... Eso é mentira, É certo que pode ocurrir que un atleta trans, unha muller, pero tampouco é certo, porque xo explican de unha maneira determinada, porque a testosterona que coa medicación que lle dan, a testosterona baixa moito, non sei, a mí me deron os datos, non me recordo ahora, pero, bueno, lle baixa, por certo, que facemos cos atletas africanos? Porque coa súa capacidade ganan a todo, o sea, habría que excluirlos tamén. Sí, por eso, digo non? E logo, sí é certo que cando faz unha lei, todas as leyes teñen fracturas, é moi difícil facer unha lei perfecta, hai que rectificar, hai que cambiarla. Pero a mellor é un momento de cambiar no mundo do deporte. Bueno, no mundo do deporte hai que cambiar moitas cousas, pero é un momento de cambiar, en vez de homes e mulleres, hai que ir como no boxeo Sí, por pesos, por tal, sí, hai que, non sei, é un... Ao final... Ora, é un pequeno problema, que sí, que é realidade, pero, bueno, se non pode anular, o sea, con esa premisa non podes anular a vida das persoas trans. Claro, eu penso que, bueno, cambiar mentalidades a veces é un proceso casi xeneracional. É difícil cambiar as mentalidades de repente, non? E está claro que houve unha evolución positiva, e ademais nos gobernos do Estado, pero que desde Zapatero para aquí, nese sentido, eu creo que houve unha evolución positivísima, quizás dos países máis evolucionados a nivel mundial. É así, eso é innegable, está aí. Se empezamos a ver leis como esta lei trans ou a de solo si é si, ou mesmo a de... Sempre o Estado español estuvo por diante dos demais países europeos. Entonces, por tanto, era para estar orgullosos, ¿no? De ir por diante en algo. Eso xa para empezar. Seguimos indo. Claro, pero digo eu, é difícil. Pero non teremos un problema aínda, e que ademais se pode acentuar de aquí para adiante, que falábamos antes, de que non estamos educados na tolerancia do diferente. Pero, en iso falo tanto do tema de xénero, como do tema do racismo, e que ao final todo eso está supeditado tamén a unha cuestión de tipo económica, de tipo social. Sí, por suposto que a premisa económica é importante, non? Non é o mismo ser gay... Rico que pobre. Claro, totalmente. Nin é o mismo ser negro rico que pobre, tampouco. Te corrijo unha cousa. Non hai que falar de tolerancia, hai que falar de respeto. Porque tolerante, eu te tolero.
tolero. No sí. te entendo, no tal, pero Sí, te sí, tolero. razón. No. Me tienes que respetar. Tienes razón. Me tienes que respetar por ser negro, por ser simpático o por ser maricón. Tal. Sí. Lo único que tal, nas charlas que estamos dando co Festival de Cine en los institutos, a idea que le damos é respeto. Que se queden os rapaces e as rapazas con tema de respeto, de respetar o diferente. É o esencial que levamos. Aparte de dar nocións sobre a realidade LGTBI, de falar de todas as letras que non entendedes, pero é respeto. Temos que respetar ao que é diferente. Entonces non entendo por que esas feministas que teóricamente son de esquerdas, progresistas e tal, non entenden o sea, se bloquean ante algo novo, non? Algo novo non, algo que é visible agora, porque en verdade as persoas trans sempre existiron. A loita de Stonewall, que non me foi 52 anos, 54 anos, foron as persoas trans as primeiras que loitaron contra a policía. O sea, que en verdade as persoas LGTBI lle debemos moitas persoas trans, non? E nos povos, quen recibía as hostias? A xente que tiña pluma e as persoas trans, porque son incapaces de invisibilizarse. Nos os gays, ou as persoas lesbianas, bueno, pues coges, non dices nada, e pasas desapercibido e recibes ou non recibes a hostia. Pero a xente con pluma e a xente trans foron as primeiras loitadoras e temos que estar con elas. Claro. Pois eu non sei, xa creo que xa casi estamos tirando unha hora. Aproveita, se queres largar alguna mensaxe, aproveita, para que non podas estar vendo agora e o que xa despois. Bueno, eu creo... hemos falado de que estamos nunha etapa moi positiva, pero creo que nos queda moito por facer, non? Facer pues, o que decía das 1.300 persoas de Betanzos, non? Pero que se vou a Carballo, o digo, Carballo, pues temos que conseguir que esa xente viva a súa vida de verdade. E non hai políticas públicas de apoio a todo eso, pero lles costa aos concellos, e costa as diputacións, e costa de todos os ámbitos políticos, de novo, bueno, pues posto de pena, porque xa apoyemos tal. Claro. Hai veces que encontras algunha persoa moi cercana, pero non, o que temos que facer é hai que falar de diversidade nos colexios, pero xa non nos colexios, no currículo, nas carreiras, hai que falar de diversidade e que os médicos sepan xa o que é a transexualidade ou a xente no binaria, que sepan todo eso para saber como tratada, pero non chegamos a eso, non chegamos a eso. A lei trans e da realidade LGTBI fala un pouco deso, pero temos que ir implementándolo, non? E está costando, non? Está costando. Este ano queríamos ir a 6 ou 7 concellos co Festival de Cine LGTBI, chegamos a 2, bueno, un deles foi Betanzos, outros da Compa, non? Pero costa ir temes que, tal e como está o mundo agora, e como estamos vendo coa implementación da ultradereita e de movimentos de tipo político-fascista que está vendo en Europa, pero tamén en España, ¿no? Que isto poda sufrir unha regresión de alguna maneira, e xa non o digo só por decisións de tipo político de hipotéticos gobernos que podan vir de dereita, senón desde o punto de vista da sociedade, porque esta proliferación de pseudofascismo ou fascismo directamente, que eles saliran de alguma maneira do armario ideolóxicamente, eso pode repercutir negativamente na sociedade tamén. Eu creo que algo que sí, pero creo que unha das cousas que ten moi importantes o Estado español é que a sociedade española ha apoiado o noso movimento, non? Entón, eu creo que iso é difícil que nos barrios, que en certos sitios, é certo que costa entrar nos colexios, pero hai moitos institutos que teñen grupos LGTBI, porque a xente nova o demanda. Por certo, me chama a atención, non sei por qué, casi todos os grupos LGTBI dos institutos que hemos encontrado
os levan as profesoras de galego. Non sei por qué. O sea, que así... Sí, é un dato a estudiar. Sí, non sei por qué. Nos chamou moita atención. O que si está pasando é que co blanqueamento do discurso de Vox, esa xente que non era capaz de gritar contra nós, pero tampouco era capaz de gritar contra a xente negra ou contra as mulleres, o está facendo... Bueno, temos o caso de Samuel que mencionabas antes tamén, un caso dramático, pero bueno, claro, eso foi unha cousa terrible. Foi terrible, ademais, creo que la clase política en general, coruñesa, galega, estatal, non estuvo á altura. A mí me chegou a decir unha feminista de Coruña, pero primeiro hai que saber si é un asesinato por LGTBI-fobia ou non. Ademais, a familia non está de acordo con que se faga unha manifestación. Entón, eu lle dixen, vamos a ver, cando asesinan a unha muller por violencia de xénero, ao día siguiente, ás 12 da mañán, na delegación do goberno, nas portas do Concello, se fai unha concentración. E logo, ás 8 da noite, ao día siguiente, se fai no Obelisco. Unha concentración. E preguntaxedes algunha vez á familia? Non, porque son sujetos políticos, xa. O sea, hai unha parte privada que é da familia, pero un asesinato por violencia de xénero ou por violencia vicaria ou por LGTBI-fobia xa é da sociedade. É a sociedade que temos. Cando de alguma maneira se pregunta eso, xa se está marcando a diferencia, xa se está evidenciando. Exacto. E así, bueno, pois... Pero bueno, estamos moi ben. Eu creo que sí, que podemos ter uns problemas de retroceso, pero bueno, o colectivo, igual que o feminismo, outras cousas, van a sobrevivir, non? Vamos a ter uns momentos convulsos, pero somos máis fortes e vamos a sobrevivir. Sí, bueno, e avanzar, non só sobrevivir. Sobrevivir, digo, a esos momentos convulsos e logo seguimos avanzando. Sí, porque ao final eu creo que a cousa se recoñece como a cousa máis normal do mundo, da convivencia, dos dereitos e do respeito que decías, ao final é bo para todos. Non é bo para unha parte da sociedade, é bo para o seu conxunto. A convivencia natural, independentemente de que enseña cada quen e de todo, non? É así. Eu recordo así un momento do discurso de Zapatero cando se aprobou a lei de matrimonio, que por certo foi moi valiente no momento en que a ponente defendeu a lei de matrimonio igualitario, pero logo eu, como presidente, salió a decir un discurso, que non tiña que facelo. Ele dixo unha frase como: estamos facendo unha lei para que parte da nosa sociedade sexa máis feliz. Estamos falando da felicidade de cidadanas e ciudadanas do noso país, pero que vai a facer unha sociedade mellor. E iso é realidade. E que, vamos a eu creo que se axudamos a xente que está nos márgenes a prosperar, a mellorar, ao final se beneficia a toda a sociedade. Por suposto. Pero calquer persoa que está nos márgenes, non solamente o colectivo LGTBI, calquera, que, por certo, estamos nos márgenes, de vez en cando nos gusta ocupar o centro, pero eu vivo mellor nos márgenes. Bueno, certo tipo de márgenes escollidos a posta. Sí, pero non porque me manden ao márgenes. Claro. Sí, non porque eu quero estar ao márgenes. Moi ben. Bueno, pois imos ir deixando aquí. Aproveito tamén para ese pequeno extracto de publicidade. O próximo mes teremos aquí o cantautor Roger de Flor, un rapaz super interesante e además que leva moitos anos no mundo da canción. Vive algo nas marxes tamén, do que é o mundo musical, pero que é moi bo, non? Disfrutaremos dele. E depois no mes seguinte pois teremos a unha ceramista. Eu sigo tamén intentando que veñan aquí xente dos ámbitos máis diversos, tal e como é a sociedade, non? Ámbitos absolutamente plurais e donde se poda aportar en cada conversa pois esa parte, non? de
dese mundo que ten cada un, onde vive, do que traballa ou no que convive. E tamén da maneira máis, como decíamos agora, máis normal, máis natural, e onde se poda falar absolutamente de todo sen ningún tipo de filtro. Por eso, Celtas en Filtros. Nada, pois, moi agradecido por estar aquí. Sabedes que isto, aparte de estar agora en directo polo meu Facebook, se vai a colgar no resto de redes sociais de Celtas en Filtros, tamén no YouTube de Celtas en Filtros, e quen non o pudera ver agora en directo, poderá ver posteriormente, e aí quedará preservado para a historia. Non sei se teremos trascendencia ninguna, pero en calquera caso pasamos un rato aquí agradable, falamos do que nos deu a gana, nada, e entón moi agradecido ao meu primo Fito Ferreiro. Gracias por invitarme. Nada, E gracias pola iniciativa, que a verdade que está ben que se den voces, que des voz a voces diferentes. claro, é que é así, ten que ser. O mundo é así, e por tanto estar o que hai que estar é defender o que é de xustiza, defender de todo o que falamos hoxe. Un abrazo. Partiu, como decía Xurxo Souto.